Que tal, como están? Benvidos e luns e xa saben que toca falar de deportes, do deporte da fin de semana, unha fin de semana na que gañou o Santiago Futsal, empatou o Compostela, ainda que segue a manter a súa terceira praza, e gañou o Obradoiro de Moncho Fernández, o adestrador decía a semana pasada que o rival era un rival complicado, metía o Moncho no grupo dos grandes, o Caí Zaragoza, de feito estaba quinto con 13 vitorias, pero o Obradoiro deu unha vez máis a sorpresa. E sobre ese partido imos falar cos nosos convidados de hoxe. Temos no plató a Erea Hierro da Peña Obraiado. Erea, benvida, que tal? Hola, Silvia, que tal? Facía tempo que nos visitabas, ademais. É verdade, é verdade. <laughs> temos tamén a Michel Tato, habitual, da Peña Zona Norte. Michel, benvido de novo. Boas tardes, Silvia. Que tal? E temos tamén a Miriam Fernández, tamén da Peña Obraiados. Hola, boas tardes eh, Michel, temos te aí arrinconado nese lado, ah, estás bueno. só con tres mulleres, sabes bueno, Non, non, non é problema. Dicía eu que Moncho Fernández, a semana pasada, na rolda de prensa previa a ese encontro, nos falaba do Caiz Zaragoza como un dos equipos grandes e, e moi complicados, e chega o Obradoiro e gaña. Como se vos queda o corpo despois desa victoria? Na como nos vai quedar o corpo? Pois, con alegría imensa, non? despois vendo o partido de onde que volvemos aos noso, o, o noso non? Defensa dura e, e tal, un partido como poñe na prensa pico e pala, e, a verdad que é vos sabor de boca, a verdad, de xogo o equipo. Por aquí, como vos quedastes? Contabades con esa vitoria ou realmente vía dela complicada? Eu contaba con ela porque sempre cobrado ir o xoga contra un grande, parece que volve a ser a mellor versión do Obradoiro. Por exemplo, a fin de semana pasada, cando o equipo non está forte atrás, vese que, aínda que estemos por enriba da clasificación dos outros equipos, non competimos ao mesmo nivel. Entón, parece que ese plus tamén de xogar na casa, o Obradoiro nota o moito. E aí, cando xogamos contra os equipos de arriba, o Obradoiro ten moitísimas opcións de gañar contra calquera rival. Ou seja, que se nos gustan os grandes, non, Miriam? Sí, pero eu, a verdad, non contaba con gañar este partido, porque, porque con dous bases eh, vendo de perder, non. non vi o equipo preparado para gañar, pero como di, como dixo Erea, pues na casa pode pasar calquera cousa, este ano temos equipo para gañar ya calquera. E ao final gañamos a base de esforzo, de traballo e de garra, de traballar paso a paso, minuto a minuto. Esforzo de Miriam, que cadeles credes vos que foron as claves para poderlle ganar a un equipo como Zaragoza? esa loita, ese As esforzo. As claves foi a a intensidade defensiva e sobre todo o rebote, que lle sacamos nove de rebotes na ao final do partido. Sí. Me parece que foron 35 por 26 eh deles, non? Eh eso, partido onde de Pavel que cada día vai medrando como xogador eh e despois Dewar que moitas veces non reflexa na estadística todo o bo que fai en, en defensa como se pega con todos pasa os bloqueos rapidísimo que cabeza pegada ao cudo do rival e eh, iso ao final pois da, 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 os frutos non? De... Que o bo que ten o bradoiro que non depende dun xogador en concreto, de que sempre eh, teñamos un xogador que meta 30 puntos por partido, mm. e que, según en que partido destacan uns, destacan outros. Onte, por exemplo, o Corbacho Non estivo acertado, pois apareceu Díguar, outro partido non aparece Díguar, aparece Corbacho Hamel parece que xa entrou máis en dinámica, ainda viu Foro, ainda selle espera Pero Rafa onte xogou ben, entón é como que cando faltan un sempre responden os outros Si, sí, onte dez, eh, cinco xogadores por enriba dos 10 puntos, non? O que dierea, non é un xogador que meta 30 puntos pero temos moitos xogadores que van sumando, van sumando, van sumando e ao final fan o, os números do equipo, non? Si, sí, sin eh. embargo, creo que se ganeou grazas á defensa, porque sí. o Obradoiro comezou moi mal, defendendo moi mal, e no momento que se asustou a defensa, eh, volveu a ser outro partido uh -huh. distinto. Mm, eu pa min eh Os prime... no primeiro cuarto que tiraron algún tiro liberado de tres eh, tuveron moi bo acerto ao principio eu vexo máis mérito do, do Zaragoza, mérito do CAI, que de mérito do Obradoiro, porque o de Obradoiro, o extrapase ese que estaban facendo, ao final doulles... doulles doulle resultado o, o CAI, despois hubo que asustar e tal, pero o Obradoiro estaba defendendo moi ben, levando os últimos segundos sí, das posesións. Os, últimos, os, os triples foram os últimos claro, segundos Claro, e facendo estrapaz de, de que estaba todo moi ben defendido e tal. Bueno, e ao final, ao final sacaron tiros liberados, sí, por ter paciencia nos primeiros minutos. Non? Pero... Para min, xe, creo que foi moi bo partido atrás de principio a fin. Falabas, Michel, de Pavel, é un xogador do que está a falar moito a afección últimamente, porque parece que evolucionou dende o principio, empezou a destacar, e tamén, como dicía Erea, o bo que ten un obradoiro, é que hai moitos xogadores, cando non destaca un, destaca outro, temos moito onde recurrir. Que pensades vos de, de, esa evolución de Pavel? Eu con Pavel estou moi impresionada, porque xa non é que, por exemplo, ontem en ataque meteu seis puntos, pero, sin embargo, fixo 19 de valoración. Non Nove rebotes, entón, están todas. É o típico xogador que están todas. É eh, moi intenso, mm. defensivamente é impresionante. E pegase con quen sea tamén, sí. porque oi na quero recordar a Nocchoni... Desesperado. Fai tres semanas como ao final do partido estábase que non, non collían el, pero... Si, sí, porque ao principio tampa, da temporada falábamos non mm. da, do labor defensivo, pero hora de un paso máis adiante mm. está ofensivamente brutal. Mm. E por certo, de el que pensades, que tamén hai, hai xente que cree que, que o está dando todo agora mesmo, outra xente non lle xe gusta tanto, non sei. Tende que, que lle colgaron unha camiseta <laughs> <El pulo. risas> en par de... Pois parece que, que me llorou un poquenillo, non? Bueno, a mí é un xogador que, que me gusta e eh, eh, tal, pero mm, non sei, a mí gustaría máis verlo de tres, máis que, que, que de catro. Pues, é unha apreciación miña. Non se gusta especialmente a ti, A min gustar gustame, <laughs> porque ten moita ¿no? calidad, pero eu, eu vexo máis de na posición de tres que, que de catro. Eu por veces, vexo. Por veces de catro parece como que en defensa nos, nos lastran partidos, eu é, a o concepto así que máis. Eu ia dicir que o vexo moito máis confiado, non? Cando veo da lesión estaba non se atrevía a tirar tanto no. e agora está moito máis confiado. Tamén cando chegou vir de Estados Unidos e, e pillar ben os sistemas de Moncho, tamén ten o no, seu, entón marcar, hai que entrar sale, en dinámica, claro, vir da lesión, que non vir lesión e máis, eu tampouco contaba con que estivera xa o seu mellor nivel e agora parece que sí, Ainda, xa non tanto por os puntos, sino por como se lleve de cómodo sí, xogando, de entendendo sí. mellor os sistemas e todo, non? A mí gustaría me gustaría de tres, a mí me parece moi xogadorazo, non vou dicir que non, pero bueno, gustaría me gustaría de tres non de catro. Bueno, pois pues aí queda xerencia, sí. si uh, a súa que xerencia, por xa que añar quere si colle. <laughs> tamén, non no sei xa un de Olín, non sei xa o vistes vos, que a Hamel pasa unha cousa curiosa, que que cando vai a tirar triples, sempre pisa sí, a liña. Sí. Vistes ese sí. De sí. detalle, non? Te costume no. de fintar o tiro, dar un botiño para diante, tirar de dos pisando no. a liña de no. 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 En Hay collo que... P Que Cortas, que levar o, calcula, eh? a cortar as Corta sí, non que... calcula, sí. non fai como a corbacho que calquera día tira dende no, a moitas grada. Moitas veces dá o pasiño, dá pasiño para atrás para querer tirar de tres, pero ainda queda pisando con un pé, polo menos, moitas veces a, a liña, non? Bueno, eu sei que o que lle gusta a Michele é sala, non? Sí. Eh, estás contento con a actuación. A mi cada, cada día, gustame máis, eh? aparte a progresión que, que, que pode ter a maiores, non? Xa o que desde que empezou a tempada mellorou moito, pero despois un, un rapaz como el, va, rapaz non é tan rapaz, non, pero bueno, que leva 4 anos xogando baloncesto profesional e eh, absorber como absorbe, coidadiño con el porque xa solamente por, por físico dos 17 que ten, eh, co, cas gañas que ten, eh, capacidade de aprendizaje que ten, pode chegar moi alto por aquí, que pensades vos? A parte de que mande pechar as cortinas non <laughs> no multiusos para tirar É pues, eh que fallou os dous, sin dar por nido eh É que fallo, non, sí, aí quedou un pouco Pois <laughs> pues creo que non me confundo se si digo que creo que, bueno, que é un xogador irregular porque pasa un pouco como a Rafa Luz que, no, que nos dá un pouco de cal outra darea mm. pero sin embargo ante mirando as estadísticas na segunda volta como xogador de valoración estaba primeiro Kendall segundo Pavel E terceiro, xa lá. O xa, sea, realmente, é un xogador básico para nós, imprescindible. Mm, mm. O que en pasa... intimidación, en Tambén. rebote, xa non solo polo que poda aportar os, os tiros, que non se reflexa moitas veces na estadística mm. que, que non chega a facelo tapón, pero, sin embargo, o rival faille tirar forzado e provoca o erro de, o, de moitos tiros. Sin embargo, penso que hai que saber aproveitar a xa no sentido de... Hai, que, hai partidos que están moi destinados a xogar sala e outros que o mellor, por exemplo, se si un partido un final igualado ou así, sí si que sala como pasase moitas veces de revolucións e a veces, pois, encéndese. Por exemplo, onte, entendín perfectamente que non xogara os minutos finais, porque, claro, ti sabes que sala a un pouco que lle provoquen, os, outros, os rivais sí. tamén o saben, que a pouco que pinches a sala te te lo revolucionado. entonces o mellor, hai, eh, hai veces que o mellor sentalo, eh, evitar unha posible técnica que o mellor te complico o partido, sabes? que non... Pero... Con, que, con Pablo Aguiar, víronse no. aí as caras, aí un mate que lle fixo o Pablo na, na cara, que casi lle fai tapón, tamén xalá, e viñense dando bicos a, a volta. <laughs> bueno, pero un, un sí, de jugador. Sí. Bueno, imos a ese posto tan debatido dende de que Andrés se lesionou o posto de base papéis de Rafa Luz, de, de Jorge, onte reaparecía Andrés uns minutiños porque aínda non me parece que a tiña recomendación de que non xogara aínda, pero el quixo xa rodar un pouquiño. El lo xa tiña un pouquiño molestia no pé sí. e tal, decíame que iba a xogar, pero que, que algo de molestia tiña, pero si o doutor non lle prive xogar, aínda que lle dixeran que non e tal. El ten ganas, tiña ganas de volver xa, eh. Pero alegrastes vos de verlo sí, claro, por ali, pola sí. pista, ainda que fora poquinho tempo, non? Sí. Bueno, pues, sí. que vai <laughs> no a o no ritmo pouco a pouco agora. Bueno, e que pensades de, sobre todo, de Rafa Luz, non? Que foi o que máis minutos tivo que disputar, o que colleu ese papel máis protagonista, coa ausencia de Andrés. Tivemos tamén a Iñaki, mm. que tamén xegou bastante. Logo está Jorge, que parece que non acaba de ter todos os minutos, como sí. eh, Mitchell. Onte Rafa Luz pa min fixo un dos millores partidos da, da tempada, non? Tamén hai que decir que xogou xo, contra un xogador que o coñecía moi ben, porque cando pasado estuvo coincidiron en Alicante e a verdade que lle fixo ben dos partidos de Pedro Llompar anteriores que estaba un nivel fora, fora do común, anotando moi pouquiño pero valorando moitísimo en asistencias, en, en recuperacións, en, en rebotes e tal, que tiña moi boas valoracións. onte a Pedro John non se lleveu pasar por Santiago, prácticamente. E hai que darlle o mérito que ten, Rafa, porque parte da vitoria é gracias a él, porque se cara un xogador como Pedro Llompar, Parr, con nivel que ten nestes últimos partidos, Eu creo que nos fixo esquecer un pouco Andrés, non? Cando entrou Andrés a, Andrés a pista foi un como... Onde está Rafa? Sí. O sea, foi un partido sí. que... Estou de acordo con que... Normalmente sí. ao revés. Claro. Sí. Foi un partido que lle serviu para decir eh, deixado de Rosmar, aquí está a calidade sí. e aquí tedes o Rafa Luz que le va despedindo desde setembro. Claro. Sin embargo, aquí vai moito Rosmón Si que trae Michel a camiseta sí, do, sí, do, do, do Rosmadoiro. o xedo do Rosmadoiro, non? Sí, camiseta sí. oficial do Rosmadoiro. <laughs> A veces sí que vexo que que Rafa está con medo cando ten unha un tiro claro moitas veces que vese na grada tira, pero tira uh -huh. como que hai veces que outras veces que xoga demasiado precipitado, que quere el resolverlo todo. Uh -huh. Sin embargo, cando Rafa, tam, sobre todo nos adestramentos, tamén moitas veces vese moi moi alterado, moi berrando todo, pero cando Rafa mantén a calma uh -huh. e dirixe o xogo normal, Incluso él fai mellor, fai mellor aos seus compañeiros, sí. pero incluso él xoga mellor. Cando xoga máis tranquilo, sen tanta presión, cando tira, porque os tiros entran ou non entran, pero eu acordome de Mil Palacio cando recibía solo e non había Cristo que o fixera tirar. Sí. Pois a veces, Rafa, recordame eso que vai como con medo de dicir, se si a fallo, que? Pois pues, se si fallas... Eu vou facer un símil futbolístico, non? Madridista como son... Eh, <laughs> logo contentos estes sí, días. Estes este, este días estou de, de Noragoa. Pero bueno, quero poñar o exemplo de, de Pepe Para min é un dos mellores centrais do mundo A 180 pulsacións por minuto A 190 mellor non o saques a pista ven sendo un poquinho eso a 180 pode ser un fenómeno pero a 185 xa se che vai un poquinho do... das mans o que tens que facer non? Eh, un poquinho eso que se baixa vais un poquinho revolucións como, como di Erea vai ser moito mellor para ele e para equipo, sobre todo. Bueno, outro día falaba con ele ali antes do adestramento, preguntei mm. se xa estaba máis relaxado, e dixo que ele sempre está relaxado, <laughs> así que non sei. Que pensades de, de Jorge e de que, que xa se nos foi, pero non falara con vos, dende que estivo aquí, mm. como viste ese, eses dous papéis? Para min, Iñaki, quero comentar que parece un chaval eh, extraordinario como persona, a ilusión ca que, que chegou aquí dende o primeiro día hasta o último segundo eh, cunha ilusión que se llevía e con gañas de, de, de formar parte de, da familia obradoirista e eh, ojalá ojalá poda, poda volver a na siguiente tempada ou cando sea porque vai ser vendido aquí Si, sí, por aquí Mais ou menos o que dixo Michel, non? Que dixo pegada aquí en Santiago que quere volver e que nos queremos que volva Ainda que non fixo grandes valoracións nos partidos mm. Si axudou moito o equipo, sobre todo nos adestramentos mm. En 20 minutos en total que, sí. que xogou Para mí non lle podo poñer ninguna pega sí, Tem que ser fichase de, de setembro <laughs> Queremoslo para sí. a temporada que ven, entón? Si, por suposto, a mi moito. E a Jorge, que non me decides nada Que está tendo poucos minutos A vos, que vos parecería que xogara máis? Eu con Jorge... Eu o veixo adestrar, e a min pareceme un rapaz que ten moitísima proyección, que vale moitísimo. Eh, claro, tes Andrés, entón eu entendo que os minutos teñanse que repartir. Uh -huh. Hai veces que non estou de acordo con Moncho, que eu quero moitísimo, pero que hai veces que non, uh -huh. que non, non, que non, non comparto os se seus cambios, porque sí que é verdad que nos partidos que Jorge xogou, o fixo ben, o sea, respondeu ben, eh, dirixiu o equipo ben, entón, sí que a veces voto de menos que se recurra un pouco a, a, Jorge, porque ten calidade, penso que pode, para 10 minutos para dar descanso a, a Andrés e a Rafa, sí que poderia xogar algo máis. Pois pues eu, sen embargo, estou con Moncho en que non debe xogar, o sea, que ten que xogar un minuto ou dous como mi que estaba, non? Porque é un rapaz moi xoven que non te, ten moita calidade, pero non ten experiencia. Eh, non pode xogar o final dun partido da CB, non o vexo no preparado. No, final, no non final ten por que no. ser un final, pero durante o partido tes moitas posibilidades de poder metelo. Final flexibles. dun cuarto para facer unhas faltas ou... Cando a Rafa, cando estes a Iñaki, Andrés... Xa, pero bueno... Pero vou partidos que, por bueno. exemplo, Iñaki non estaba, mm. eh, Andrés estaba xa que non podía máis, Rafa non acababa de atopar, sobre todo ao principio de tempada, non acababa de atopar o punto, non sei mm. que... E aí si sí que recurre un pouco de Jorge, tira un pouco por Jorginho que. <laughs> Sen un barbo cando xou Jorge tantos minutos aquela vez, non me acordo que equipo fora. A ver, fixou ben, pero non movía ben o equipo. O sea, el penetraba, metía, sacaba faltas, pero non movía ben o equipo. Para o meu gusto, bueno, opinións para todos os gustos sí, aquí. Che. E como xa nos queda pouco tempo E Miriam falou de de Mickey, vou dar un minuto de aquí a a Enea, contenta, a non de que saira a pista a sí, Mickey. Sí. eu a Mickey é unha persoa que quero moito, que teño moitísimo, moitísimo aprecio, e eh, sabe perfectamente o papel que ten no equipo, nos adestramentos. O da todo, absolutamente todo. Un día falando cun dos adestradores, dicía que que é impresionante o que aporta nos adestramentos, a intensidade que aporta e sabe para o que está. Entón, para el xogar dous minutos un, é un premio. E, nese minuto, se para... Bueno, eu e moita xente que, co que, temos, que temos relación con el, cando sae pode aportar algo, nos felices por el. No, eh, onte sale un minutiño, pero... E casi mete unha ganasta. No, pero a cousa é de que a, os aficionados tamén valoramos o esforzo que fai sí, e cando sí. sale eu unha, unha, ovación uh -huh. non é que salir a hombros pero sí que se notou un poquinho tratouse de dar ese cariño que polo esforzo que fai el eh, sempre, sempre que sale un minutinho tal en xar sempre le un, bo, levo está un bo aplauso impresionado porque a pesar de non xogar a xente Por como é, a xente te, teñe, sí, teñe moito aprecio, entón, ele está aquí y... <laughs> Pues bueno, pois pues ese minutiño, un minuto é algo para <laughs> sí. para Miki, e antes de rematar tamén quería comentar que o que non nos deixemos estamos case no, sí. no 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 playoff, en postos de playoff. Aí rozando. Como está de ilusión e de imaginación? A ver, eh se nos acompaña un poquinho a sorte. Eh e eh, bueno, ora temos que xogar en contra o Cajasol partido que podemos gañar eh, tamén podemos perder, bueno. No, pero bueno, o que quero decir que un rival que podemos posiblemente está xogando a bon nivel, pero xogando a nivel que xogamos onte en defensa e tal, podemos tranquilamente eh, gañar. E despois dos partidos idos na Casa Valencia Estudiantes. É o que nos vai marcar sí. un pouco niño, se temos opcións ou non temos opcións, porque son dous rivais directos. directos. É o que nos vai a marcar se podemos ou non podemos. Eu confío en que sí. E os xogadores están máis de un seis que ten entre cejo e cejo, ou cello e cello, ou como sea, eh, que queren, queren xogar os, os play-offs, están empeñados co, co play-off. Ojalá que poidamos, pero non é o noso objetivo real, o noso objetivo é salvarnos, que creo que xa estamos. Sí. Bueno, pero a vos tamén vos faría ilusión, non? Eh, oh, claro. En, a verdade é que agora mesmo podría ser unha realidade. Eh? E máis despois de non entrar na Copa do Rei, non ese era realmente o noso premio esta temporada, non se pudo conseguir, mm, pero yeah. bueno, imos soñar cos play-offs, que é o que nos queda eu prefiro non pensar Calma. moito porque sempre que Sempre que penso, bueno, hoxe soñei que o Bradoiro gañaba a Liga, entón, a, a resaca da vitoria de onte. Entón, claro, cada vez que pensas un pouco, o Bradoiro parece que pasa así, no? que cada vez que soñas un pouco de máis, sí. é mellor... Parece unha montaña sí, rusa, sí, ou, sí. vamos a playoff e vamos a gañar a Liga, ou perdemos e, eh, vamos ten, a defender. Toda xente ten o playoff na cabeza, e os xogadores todos teñen o, o playoff. O que pasa é que Aquí non o dicimos moi alto, mm. por temos que ir pero con moita preocupación. pero que ilusionarse tamén estamos en unha victoria, oh, me, claro. Bueno, pois pues deixamos aí a ilusión, despois xa pasará o que pase na realidade. Temos que rematar xa, hoxe temos un pouco de menos tempo, pero había unha mensaxe para Frangrela con permiso de Monse non sí. cal era a mensaxe que temos que recoñecer que bueno, dicir ya a todos os que nos ven que Frank Dela está guapísimo co seu novo look a barbiña que se deixou e se non dicía oxe matávame hasta, pues, hasta aparece parece, hasta aparece George Clooney e todo é o mellor delegado é o mellor delegado do del mundo é sí, moi unha gran persona é que está guapísimo sí. pois pues, pues aí quedou esa mensaxe cumprimos que se cree Frank que nos, nos atremos a decir estas cosas aquí dicimos calquera cosa <laughs> estemos aquí a Michel para apuntalar tamén. Pois <laughs> pues moitísimas grazas aos tres, un placer como sempre falar con vos e eh, a ver ya. se seguimos falando de, de boas novas. E a vostedes vémonos mañá con máis novas do mundo do deporte. Graciñas por atendernos.